Cada asasinato machista que acontece é terrible independentemente de que se xan 10, 20, só con que exista un xa situación é terrible por tanto queremos sumarnos a esta reflexión invitar tamén a que reflexionemos sobre o nivel de capilaridade que ten este tipo de violencia. Esta violencia sucede porque é estrutural, tratase dunha violencia que é sistémica, que está normalizada na nosa sociedade. Por tanto, creemos que parte das solucións que debemos reivindicar teñen que ver tamén con deixar de normalizar que isto aconteza, con entender que existen distintos tipos de violencias machistas. Cando dicimos en plural, facemos referencia a distintos tipos de violencia, como pode ser a económica, como pode ser a obstétrica, como pode ser a institucional e outras tantas moitas. Non? Que penso que aquí nesta corporación temos debatido en algún momento sobre esos datos que tamén son terribles da xuventude, que non eh, comprende o que é a violencia machista, que normaliza conductas de control, conductas de posesión, e entenden que iso é o amor. Non? Pois, efectivamente, moito temos que cambiar porque eso non se pode normalizar e, dende logo, tamén consideramos oportuno que é unha responsabilidade das administracións públicas e que se queremos eh, solucionar esta problemática, dende logo, ten que pasar necesariamente por un abordaxe integral para que se aborde esa violencia estrutural e, dende logo, con máis recursos públicos.